Un punto de vertido no lugar do río Coroño en Boiro foi eliminado pola Xunta de Galicia. Os vertidos foron identificados no marco dos traballos de inspección levados a cabo por parte do persoal do Plan de Control de Vertidos de Augas de Galicia. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a través do Plan de Control de Vertidos desenvolvido dende Augas de Galicia, ven de mendar un punto de vertido que afectaba a un rego afluente do río Coroño na parroquia boirense de Cures. Os vertidos foron identificados no marco dos traballos de inspección levados a cabo por parte do persoal do Plan de Control de Vertidos. Tratábase dunha rede de pluviais na que por medio da realización dun control analítico se identificaron aportes contaminantes derivados de conexións incorrectas de vivendas do lugar. A Xunta comunicou ao Concello de Boiro a necesidade de acometer as actuacións necesarias para suprimir este punto de vertido. Neste sentido, A administración local executou accións consistentes na corrección das acometidas incorrectas, derivando estas á rede de saneamento municipal que dá servizo ao lugar. Os técnicos de Augas de Galicia realizaron unha inspección ao lugar e constataron a través dun novo control analítico a total ausencia de contaminación, confirmándose deste xeito a efectividade das medidas correctoras adoitadas.